Comezou xa a conta atrás para as eleccións xerais de marzo, eleccións nas que os voceiros de 3 das formacións políticas que integran o grupo mixto no Congreso non repetirán como candidatos. Entre eles está o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que tras 12 anos na Cámara Baixa di adeus. Non por renovar, senón porque o seu traballo di está esgotado. Francisco Rodríguez afronta así os últimos 3 meses no seu escano no Congreso, onde senta dende 1996, ano no que o nacionalismo galego volveu ás Cortes despois da experiencia do Partido Galeguista no 36. Que tal? Moi bons días. Moi bon día. Quedan tan só 3 meses, pero non por iso as decisións a tomar van ser menos importantes. Por exemplo, a do pasado martes, cando se votaba no Congreso a reprobación da ministra de Fomento pola súa xestión na crise ferroviaria de Barcelona. O Bloque Nacionalista anunciará que se ia abster, pero ao final votou en contra. Por que? Bueno, en primeiro lugar non se trataba de unha reprobación, aí hai unha manipulación que non sei a que se debe, tratábase un cese, pedíase que o presidente Zapatero cesase a ministra de Fomento. Como vostede moi ben di, nos íbamos a abster, lo cal quere decir que non estábamos de acordo con que cesase a ministra. Pero por qué? Porque, primeiro, todo o mundo entende que fallan exactamente 30 días para fechar as Cortes do Estado. É dicir, xusto o día 31 non volve a haber xa máis debates parlamentares, nin hai máis acción política parlamentar, sigue habendo acción política do goberno, non? Segundo, porque nós levamos negociando os orzamentos do Estado desde hai 3 exercicios, 2006, 2007 e agora para 2008. Unha parte sustancial deses orzamentos do Estado negociámoslo directamente con o Ministerio de Fomento, en concreto eu en particular. Todo o mundo en Galicia sabe que o noso país vai ter máis de 2.000 millóns de euros, dos cais unha boa parte están negociados con Fomento e para feitos, para accións moi concretas tamén, que son de carácter cualitativo. Creo que sería unha deslealdade en votar a favor dun cesamento nestas condicións. Nós o que fixemos foi cambiar do voto de abstención ao voto negativo, porque ademais o goberno, premido polas circunstancias, recurriu a nós para que a ver se podíamos facer ese cambio e, lóxicamente, tiña que haber unhas contrapartidas de carácter estrictamente político. Non se tratou de diñeiro, porque o diñeiro estaba conseguido previamente. Se a xente soubese que se a 11 de setembro a condición por escrito está asignada polo portavoz do Grupo Parlamentario Socialista e por min eran máis de 2.000 millóns de euros para Galicia, non lle chamaría a atención ahora esta continuidade de evolución no tempo. E despois tamén debe saberse que no caso catalán o pobo catalán non é perxudicado por este tipo de posición. En todo caso, o que é perxudicial é para unha táctica de carácter partidista momentánea, que a mí me parece respetable e legítima, e sobre todo foi moi perxudicial para o Partido Popular, que tiña preparada toda unha estrategia fundamentada na acoso ao presidente do goberno a partir do cesamento, da petición de cesamento da ministra, e que despois, se non o cumpría, pois sería un arma, un ariete para atacalo por todas partes como fallo de democracia. Entón a xente debe saber isto, que non serán os intereses de Galiza, a coherencia coa nosa conduta en relación co que fomos conseguindo, e en terceiro lugar non entrar nunha estrategia que nós non queremos participar dela, non? En calquera caso, esta decisión non está exenta de polémica, xa que a ministra se salvou só por 3 votos e hai dende moitos sectores moitas críticas. Que ten que dicir, por exemplo, o Partido Popular? Desde que sectores? Porque, claro, creo que o que non pode ser en Galiza é que cando Galiza sae beneficiada, resulta que desde dentro do país se tiren pedras contra o propio tellado. Ou que ahora descubrimos que hai tantos pro-cataláns no Partido Popular e incluso en moitos medios fáticos de Galiza. Non é iso, é que se quere defender a estrategia do Partido Popular. A mí parece moi respetable, pero tense que respeitar que nós non colaboremos nesa estrategia. E cando Galiza está en condicións de poder impor na política do Estado determinado tipo de criterios que volvo a repetir, eso non impide, todo o contrario, nós votamos a favor do investimento en Cataluña, mellor que nunca en toda a súa etapa histórica, votamos sempre a prol de todas as infraestructuras catalanas, pero non temos por que entrar en un xogo de carácter, volvo a repetir, partidista e electoralista, que no caso dos partidos cataláns está justificado. No caso do Partido Popular, que odia e que fixo tanto traballo en contra do povo catalán, non en contra do nacionalismo, é indigno que agora intente vender a moeda de que está tan preocupado, verdade, polo que pasa en Cataluña. Eso non o cree ninguén. E desde unha órbita galega, eu o que pediría é un mínimo de autorrespeito, un mínimo de autoaprezo, e o que non se pode facer é considerar que o nacionalismo está nas Cortes para estar en babia.
Os galegos non podemos estar en babia, temos que estar ao servicio das nosas obxectivos políticos, respeitando os dos demais. E vou a repetir, non lle fixemos ningún dano aos demais. Vai haber ave a Barcelona antes que a Galiza, e eso nos parece bárbaro, e respeitámoslo e apoyamos ademais que eso pode ser así. Se van restaurar as cercanías con 250 millóns de euros a maiores e votamos a favor diso. Ahora, o que non se nos pode pedir é que ademais fagamos o parvo. Si temos circunstancias onde o goberno estaba facendo obstruccionismo en contra de Galiza e desatascamos ese obstruccionismo. Ahora, claro, en toda a prensa madrileña é normal que aconteza un cabreo soberano, igual que tivo o Partido Popular. Non me parece tan normal que eso aconteza na Galiza. Aclarado o tema, Álvarez, tamén o centro da entrevista é vostede, porque leva 12 anos no Congreso, no Parlamento, e agora vai no deixar. Nestes 12 anos, con que se queda? Que o que máis lle chamou a atención o momento que vais a quedar con el para sempre? Bueno, en primer lugar, a mí o que me chama a atención efectivamente a falla de presencia de Galiza que había e como tuvemos que conquistar ali un espacio que non nos regalou ninguén. Mesmo unha diputada socialista chegoume a decir, Paco, o oco que te ibas deixar aquí é un oco gañado a pulso. É dicir, como dicindo, non había proclividade ninguna a aceitar non solamente as vosas reivindicacións, sino que vos tuvedes unha capacidade, unha dignidade e unha disposición como a que tuveches. E fuchedes conquistando, paso a paso, non solamente o respeito para Galiza, sino o respeito para o nacionalismo galego e o respeito para as nosas persoas. Por lo tanto, isto indica que ali notábase que se estaba facendo política coa nosa ausencia, todos moi contentes, non? Ahora, eso é o primeiro que temos conquistado e o que temos que continuar e afondar. E, polo tanto, para min, o que máis me chamou a atención é esa proclividade a ignorar naturalmente a Galiza. Eso está moi introducido, moi metido en toda a clase política española e tamén nas pautas culturais da sociedade española. Por tanto, isto é o primeiro que nós temos que superar. Home, despois quedaronme moitas imaxes, a imaxe autoritaria de Aznar, e tremendamente despreciativa co povo galego, tremendamente despreciativa. Non digo con determinado tipo de reivindicacións ou determinado tipo de movimento político, eso sí que me queda moi presente, non? Igual que me queda presente pois a tendencia a que nós teñamos que facer un triple esforzo que os demais para ser considerado o mesmo, non? E, bueno, depois me queda o rostro humano de algunhas persoas, a pesar de que ali hai que correr moito e non hai unhas condicións para unha relación de amizade, pero si me queda pois a boa disposición de moita xente do PNV. Penso que mesmo a actitude diplomática e afectiva de xente con presencia, e, por suposto, un análise máis próximo do que é o actual presidente do goberno, as virtudes e os defectos. Ahora podería facer mellor unha radiografía do que é o zapaterismo do que eu podía facer hai 3 anos. En definitiva, eu aquelo non o vou voltar en falla desde o punto de vista psicolóxico, non? Pero teño algunhas bases e fundamentos máis reais para facer unha descripción do que é o Estado español e o papel que cumpre cada que, non? Pois se lle parece facervos unha radiografía, pero das diferencias da forma de gobernar entre Zapatero e José María Aznar. Bueno, fundamental, eu penso que é o respeito polo pluralismo político, non? Non sei se é unha necesidade ou unha virtude. En todo caso, o señor Aznar era tendente non solamente a non respeitar o pluralismo político, sino a ter posicións moi xerárquicas e tremendamente despreciativas. Era unha cuestión de forma e de conteúdos. Para ele, todo que non fora o bipartidismo era lixo. E dentro do resto do pluralismo político, lóxicamente, podía desprezar, ou máis que desprezar, podía terlle xenreira a calquera manifestación de catalanismo, pero na medida en que tiñan algo de poder, pois, habería que toleralos, non? Exactamente igual pasaba cos vascos. Cos galegos, eu penso que era zunia, e unha zunia que facía un certo desprecio e diferencia que facía extensiva ao propio Fraga Iribarne. Eso, para min, era evidente.
No caso de Zapatero, volvo a repetir, é un home formalmente moito máis correcto, máis respeitoso co pluralismo político. Home, ten unha visión do Estado español tamén unitaria, non? Eso é evidente, pero creo que prefire combatir ao nacionalismo con integración que con hostilidade frontal, non? Entón, bueno, do punto de vista da saúde democrática do Estado español non hai cor, eso señalito desde a discrepancia tamén de quen sabe que Zapatero ten unha visión de Galiza puramente culturalista e paternal, non? Galiza, efectivamente, hai que tratala mellor do punto de vista cuantitativo e iso estamos conseguindo, estamos conseguindo máis diñeiro, eso é evidente, trata mellor tamén desde o punto de vista do respecto formal, é capaz de calibrar o valor político dos demais. Ahora mira a Galiza nun conxunto do noroeste con Asturias, con Castela León, e non quere que teña un perfil político pois igual que o de Cataluña, pero iso é lógico un gobernante que ten unha determinada concepción de España, non? Pero eu honradamente teño que dicer que do punto de vista do que é o xogo político, a liberdade de expresión e o pluralismo político, bueno, hai unha diferencia notoria que o nacionalismo galego soubo aproveitar moi ben, mentre que na etapa Aznar as capacidades para aproveitar as situacións eran moi limitadas, limitadísimas, prácticamente nulas. Señor Rodríguez, o seu futuro, lonxe de Madrid, por onde pasa? Pois pasa por traballar políticamente para o meu país, culturalmente e intelectualmente, que fai moitísima falla, non? En o noso país creo que adoece dun defecto de falla de información histórica, de falla de información cultural, que é o que provoca despois esta fragilidade, non? E esta falla de asunción do que somos e o que debemos de ser. Sempre estamos amamantados por información externa, non? Eu vou repetir, eu fixe un acto moito máis potente que este que acabamos de facer en setembro, que foi obligar a asinar un papel que significaban máis de 2.000 millóns de euros para o noso país. Vostede viu que isto provocara aquí grandes alaracas e resulta que provoca unha grande convulsión superior á de Cataluña e a de Euskadi. En Cataluña e Euskadi isto pasou prácticamente desapercibido, mesmo se vostede mira a prensa española, non? Por qué? Porque hai estrategias de carácter españolizador. Se non a souber, isto sería aceptable, menos aceptable, habería opinións para todos os gustos, pero non provocaría esa especie de convulsión xusto cando beneficia a Galiza. Pero eu volvo a repetir, en setembro, 11 de setembro, está asignado máis de 2.000 millóns de euros. Bueno, pois sí, se notou un pouquiño, pero vamos, non houbo, parece que non caía o mundo, non? E moito menos se aceitou de bon grau que fora o Bloque Nacionalista Galego que non conseguira con 2 diputados, non? E isto foi así. Bueno, entón, isto digo yo porque a mí pareceme que nós temos falla de formación e información propia, de un espazo donde dirimir as cuestións en función da nosa perspectiva tanto do mundo como do Estado español, e a iso se pode colaborar moito cun traballo cultural ben feito, cun traballo de formación ben feito, e a iso voume adicar, porque os traballos orgánicos e os traballos políticos non son somente as institucións, afortunadamente, non? Porque as institucións son sempre cuestións transitorias, deben de serlo, ademais, porque un non se pode perpetuar nun cargo, non? Eso pareceme que non é de recibo, e na que o faga moi ben, non? Que eu quero decir que nós o fixemos, desde logo, o mellor que soubemos e o mellor que as nosas capacidades daban de sí. En eso sí que teño a conciencia moi tranquila, non? Non temos tempo para máis, temos que deixalo aquí. Que teñan moita sorte nesta nova etapa. Pois moitísimas grazas a vostedes.